A nova resonancia magnética do Hospital de Montecelo estará operativa no mes de xaneiro. Nestes momentos estáse a desenvolver a fase de instalación e calibrado do equipo e remodelando o espazo que o acolle. A obra continuará co acondicionamento da sala de informes e a renovación da sala actual de resonancia. Coas dúas funcionando, a principios de ano poderánse diminuir as listas de espera. Hai esta remodelación aquí do que o espacio da segunda e a continuación, unha vez que empece a funcionar esta resonancia, tamén se vai a modificar a estructura de salas de lectura de informes de anterior resonancia. Co cual, a principios de xaneiro, estaremos xa con as dúas operativas a pleno rendimento e diminuindo todavía a unha lista de espera que está en cifras razoables, pero sobre todo que tamén nos mellorarán o número de exploración sobre o que se están facendo neste momento. O investimento nesta resonancia supera os 900.000 euros. O equipo dispón da última tecnoloxía en antenas digitais que mellora a calidade de imaxe, permitindo diagnósticos máis precisos e estudos máis rápidos. Tamén está dotada dun imán máis curto para reducir a sensación de claustrofobia e mellorar o confort do paciente, así como a dun sistema de guiado por voz para indicar ao usuario as fases do estudo e as pautas a seguir durante a proba. Potenciando todo o que o equipamento do complexo, como digo, sin parar, aunque temos contemplado que está evolucionando ben o proxecto sectorial do novo Gran Montecelo e como digo, colaborando con os servicios aquí para facer este tipo de obras e de incorporacións. Se tuvo moi en conta as aportacións do equipo do Servicio de Radioloxía do complexo e, como digo, é pois unha fase máis, vamos traballando sin descuidar o presente, pero tamén traballando de cara ao futuro. Sobre o futuro complexo hospitalario, o conselleiro de Sanidade explicou que están traballando para que se poida manter o compromiso de licitar as obras o vindeiro ano. Desde logo estamos en esa idea e vamos a tratar de cumplir. Se non fora así, pode haber algún retraso, bueno, sería de pouco tempo, pero non podemos sumar retrasos. Queremos ir en esa tramitación, seguindo os pasos, como digo, complexos, porque temos que non só a Consellería de Sanidade, son tamén Medio Ambiente, infraestructuras, Concello de Pontevedra, son moitas administracións implicadas, por lo tanto, esa coordinación é fundamental. E teño que decir que, a verdad, todas as administracións, desde o Concello de Pontevedra hasta as demais consellerías da Xunta de Galicia, teñen unha implicación total co proxecto Gran Montecelo.